isto, imos a presentar o noso traballo sobre as obras de Carlos Casares. Un aplauso. No 1963, aparece o seu poema Verbas de Esperanza para Rosalía. Gaña o terceiro premio nas festas Minervais e outro no certame poético de Vilagarcía de Arousa. Vento ferido. No 1967, Galaxia publica o primeiro libro de Casares, composto por relatos marcados pola experimentación e a violencia. En 1968, publica Galiña Azul. Casares gaña o premio do concurso de relatos convocado pola Asociación Cultural O Facho, da Coruña, con esta obra pioneira na literatura infantil en galego. En 1969, publica Cambio en 3, a edición en Galaxia da súa primeira novela coincide coa súa etapa como docente no Colexio Público de Viana do Bolo. As laranxas máis laranxas de todas as laranxas. En 1973 foi publicado como obra teatral infantil e recibiu o premio de textos teatrais O Facho. O nacemento nun limoeiro dunhas enormes laranxas que estoupan cando se lles toca provoca unha serie de situacións absurdas. Xoguetes para un tempo prohibido, 1936. Premio da Crítica. Recibe o Premio da Crítica Española pola novela. Retrata a toda unha xeración criada na posguerra que soñou coa revolución nos anos 60 para despois verse sumida no desencanto. O desastre de 1898 e os escritores galegos, 1977, foi o traballo que presentou para o ingreso na Real Academia Galega. Os escuros sones de Clio, 1969. Vikingos, sanguinarios, curas, inquisidores, republicanos, fidalgos e masóns xuntanse nas páxinas deste libro, un exercicio de ficción histórica en forma de pequenos datos, publicado originalmente por edición do Cierne en 1979. Ilustrísima é unha das novelas máis coñecidas, publicada en abril de 1980. Forma parte de Realidade Galega.
É un texto contra a violencia e o fanatismo. Os mortos daquel verán. É unha novela curta, publicada en febreiro de 1987. Nela, distínguese todo o humorismo e humanismo de Carlos Casares. O texto conta a deterioración dunha comunidade con ameazas, folgas, mortes. Iago. No, para el otro lado. Ahí. Toritos, publicado en 1991. Trata dun neno de 8 anos cun enxeño fora do común. E con esta saga gaña o premio Ángel Fore. A marxe do tempo, unha selección das columnas de Carlos Casares en A Voz de Galicia. En 1992 empeza a publicar as súas columnas na Voz de Galicia, aínda que xa facía antes, pero non de forma periódica. Sae a súa edición de Poesía Galega Completa, de Manuel Curros Enríquez. Colaborando con Xesús Alonso Montero, publica Vida, Obra e Milagres de Xan da Cova. O Galo de Antioquía é un libro de humor absurdo que conta unha historia do século XVII, fantástica e divertida, onde un home se converte en galo. Un sillón azul. Publicouse en 1995. É unha novela na que Carlos Casares recrea o medio dunha época da posguerra e da Segunda Guerra Mundial. Publica Guía de Pontevedra. Judith, poneos un poquito más adelante, si no, no, ahí. Lolo anda en bicicleta. Editouse en 1996. É un libro infantil que trata dun neno chamado Lolo, que ten o soño de andar en bicicleta. Un país de palabras. É unha colección editada en 1998. Casares xunta neste volume o seu amor polos aspectos menos usuais da historia e as costumes de Galicia, e a admiración pola literatura e os amigos. Carlos Casares foi finalista do Premio Nacional de Narrativa. Publica Un pueblo xigante. Delfina, a criada da casa do narrador cando era neno. Conta historias da pesca do polvo, en particular a dun polvo enorme que foi capaz de afundir a embarcación do capitán Logonero. A vida do Padre Sarmiento. En 2001 publica a Padre A vida do Padre Sarmiento. Esta obra foi dedicada ao Frei Martín Sarmiento, adiantada a súa época de defensor de Galicia. Nesta obra narra a vida do Frei. O humorismo sempre está presente na obra de Carlos Casares, e nas veces coa moza fai dunha maneira case máxica.